En poucas horas a Casa Branca pasou de anunciar que a guerra de Irán está case rematada, como dixo este luns Donald Trump, a anunciar por boca do seu secretario de guerra o día máis intenso de bombardeos. Pete Hegseth dá por destruídos a armada, a forza aérea e os radares iranianos, pero evitou fixar prazos para a fin do conflito. O xefe do exército iraniano responde que serán eles quen decidan cando remata a guerra. Insisten que non deixarán que pase unha gota de petróleo polo estreito de Hormuz, unhas palabras ás que Trump respondeu ameazando con golpear 20 veces máis forte. Non se recuperarán xamais, advertiu. Israel bombardeou nas últimas horas tanto Teherán como o aeroporto iraniano de Kermán. Estámoslles rompendo os osos, presumía Netanyahu, pero queda traballo por facer. O exército hebreo tamén segue castigando os barrios do sur de Beirut. O Líbano concentra xa case 600 dos 2000 mortos da guerra. O exército iraniano tampouco deixa de atacar os países do Golfo con bases estadounidenses. Un dron incendiou este martes a maior refinería dos Emiratos Árabes. Tras negalo varias veces, Trump di agora que é posible negociar.